A carpa @ do Innóvate, que percorreu toda a provincia para dar a coñecer a administración electrónica, puxo fin ás súas actividades por todo o alto, co primeiro concerto gratuito en España dos concursantes da edición 2011 de Operación Triunfo. Grazas ao Innóvate, un proxecto financiado nun 70% pola Unión Europea, a Deputación de Lugo convértese na primeira administración de Galicia que ofrece unha solución integral á administración electrónica nun tempo récord. A Praza de Augas Ferrias acolleu desde primeira hora da mañá a carpa @ do Innóvate a que se achegaron centos de persoas ao longo de todo o día para coñecer as vantaxes da administración electrónica e participar en numerosos obradoiros como o do DNI electrónico. Pues el DNI electrónico te lo permite hacer desde casa, ¿sabes? Te conectas a través de internet y a través de unos aparatos que son estos, metes aquí tu DNI electrónico y ya puedes acceder a los servicios de, ¿sabes?, de cualquier administración. Grazas ao Innóvate, o 30 de xuño, os veciños de 49 concellos da provincia poderán realizar 147 trámites administrativos desde as súas casas ás 24 horas do día e os 365 días do ano. Es un avance para el que quiere agilizar el trámite y rapidez, está muy bien. Pero ya digo que deberemos mantener los dos. Cualquier cosa que nos facilite, que nos permita no desplazarnos a los ayuntamientos, es un ahorro de tiempo. Na súa clausura, a carpa acolleu uns convidados moi especiais. 10 concursantes da última edición de Operación Triunfo. Durante toda a mañá formáronse longas colas para conseguir un autógrafo dos xoves intérpretes. Me parece muy bien, que me gustó mucho que me firmara muchos autógrafos. Me parece una oportunidad muy buena porque luego nunca traen a casi gente, entonces me parece genial que los trajeran aquí. Os fans de OT tiveron a oportunidade de falar cos concursantes. Me preguntó a Alessandra si íbamos a venir al concierto y sí. Nahuel y Alex también. Me gusta mucho cómo canta, todas las canciones que cantó son súper bonitas. Máis de un aproveitou a ocasión para fotografiarse co seu concursante favorito. Él para mí siempre ha sido el más favorito. Ay, gracias. Siempre. El que tenía la mejor voz y todo. Gracias. Tenía que haber ganado. Muchas gracias. Xa pola tarde os concursantes non quixeron perder a oportunidade de percorrer a cidade. Unha visita obrigada era o monumento máis emblemático onde tiveron como anfitrións o alcalde e o presidente da Deputación. Estamos todos moi contentos de haber venido a Galicia. Santiago nos encantó y luego nos está encantando. Y nos parece genial la iniciativa que estáis teniendo de llevar internet y de traer tecnología a los pueblos un poquillo más alejados. Nos parece estupendo. Y lo de esta mañana ha sido súper bonito porque la gente es súper cariñosa. Yo estoy súper contenta desde que salí porque la gente es muy respetuosa, muy cariñosa y la verdad es que me he llevado una gran sorpresa con la gente de aquí, de verdad que sí. O único concursante galego desta edición valorou o antes e o despois do seu paso por OT. O que máis nos cambiou a todos é todo o que aprendimos ali dentro. E a outros niveles, pois, eu antes traballaba na música, agora traballo moito máis e parame máis pola rúa. Un percorrido pensando xa no concerto da noite. Que nos transmita esa euforia que nosotros tenemos, que tenemos unas ganas tremendas de darles la alegría que tenemos dentro. E non decepcionaron. Os centros de lucenses que acudiron ao concerto, o terceiro da súa xira, disfrutaron coa interpretación de populares temas de rock, pop e baladas, así como de singles propios. O Clube de Fútbol Deportivo e Cultural Polvorín naceu hai 20 anos, promovido pola unión de varios pais, co propósito de inculcar aos pequenos hábitos saudables a través do deporte rei. Na actualidade, o clube conta con máis de 200 rapaces que xogan nos 12 equipos das categorías inferiores, desde prebenxamín a xuvenil. Os equipos adestran a fondo estes días, xa que o vindeiro 17, 18 e 19 de xuño o Polvorín acollerá o torneo de fútbol base que será difundido pola Fundación TIC. Son xogadores do equipo infantil de fútbol do Polvorín nun dos seus adestramentos semanais. Teñen entre 8 e 13 anos e o fútbol é a súa pasión. De pequeño sempre, ya muchas veces iba a ver el Lugo y me fijaba en Marcos Rodríguez del medio centro y me gustaba ser como él y quería jugar al fútbol. Yo no jugaba aquí al principio, jugaba en la comercial, pero se deshizo y me vine para aquí y los compañeros me llevo muy bien con ellos, con todos y me lo paso bien. Aquí fórmanse para convertirse en profesionais do balón. Aprende técnicas e habilidades para saber, por exemplo, como roubar o balón ao oponente ou marcar goles, pero sempre desde a deportividade e o compañerismo. Sí, nos vamos bien. Aunque hay algunas veces... Porque es un deporte en equipo y si no nos llevamos bien, pues malo. Crear un hábito deportivo es fundamental, un hábito de actividad física, de vida saludable, es también fundamental.
E que, ademais da preparación física, a prioridade do Clube Polvorín é que os chavales se divirtan na pista de xogo e, sobre todo, que adquiran os valores esenciais do deporte rei. E facemos moito hincapé en aspectos que teñen que ver sobre todo co fútbol, o compañerismo, o respeto polas normas, o respeto polos compañeiros, por o árbitro tamén. Non deixamos de lado a competición porque é algo fundamental para a formación do pequeno a nivel deportivo, é fundamental que compita. Uns valores que poderán pôr en práctica moi pronto, xa que o vindeiro mes comenzan as competicións, onde deberán demostrar o mellor fútbol para gañar. Son unha festa para eles, porque, ao fin e ao cabo, non deixa de ser unha excursión cos amigos, e aproveitando que para xogar con a excusa de xogar ao fútbol que... O primeiro será na casa. O Polvorín acollerá do 17 ao 19 de xuño o torneo de fútbol base no que participan clubes de toda Galicia. O campeonato será retransmitido en varios canles de televisión grazas á Fundación TIC que realizará e difundirá o evento deportivo. A TIC, dependente da Deputación, mantén un convenio de colaboración co clube para promocionar a súa actividade. Delo falábamos hai uns minutos, refírome o apoio que está a prestar a Fundación TIC aos xóvenes que comezan no mundo da música ou que non contan cos medios suficientes para promocionar os seus temas. Un deles é o grupo ribadense Sunface e hoxe despedímonos co seu primeiro videoclip do tema New Conclusions, froito desta colaboración. Que pasen unha feliz semana, grazas pola súa atención.